Presidenta do Parlamento, señoras deputadas e señores deputados, señor presidente da Xunta, Missing, señor vicepresidente da Xunta, Missing, escanos azuis, coa cor mudada desde os meus tempos, efectivamente, de deputada nesta Cámara que alguén lembrou, conselleiras e conselleiros ausentes, agás o conselleiro de Cultura, o señor Rodríguez, que de oficio coido que debe, ten naturalmente que estar. Ben, eu debo agradecer, en primeiro lugar, a posición expresada e o interese con que leron esta proposición de lei por iniciativa legislativa popular sobre o dereito ao coñecemento e a contemplación, subliño, coñecemento e contemplación da obra de Castelao polo povo galego, de dona Carmen Iglesias, a portavoz do Grupo Mixto. Concordo con que a mellor homenaxe que se lle pode render a unha personalidade histórica como é Castelao e pasa naturalmente polo seu, pola posibilidade do seu coñecemento. Valoro tamén as agarimosas palabras da portavoz do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, dona Ana Pontón, non só ela, senón a necesidade de que a catalogación expresada por ela, de que a catalogación da obra de Castelao xa tamén obxeto que foi de varias iniciativas, debe trocarse, debe traducirse en obras, en posibilidade de que, en divulgación, en suportes utilizáveis polo público en xeral e tamén polo ensino. Agradezo igualmente as palabras agarimosas e os parabéns expresados á Comisión por don Xosé Manuel Beiras, portavoz do grupo de AGE, e naturalmente a expresión de voto favorável tamén a esta iniciativa, ao igual que a expresada por don Emilio Vázquez, portavoz do Grupo Socialista, que encarece a necesidade de que todas as galegas e galegos hoxe teñamos unha oportunidade de coñecemento directo e non de repetición rotineira de un símbolo absolutamente baleiro, absolutamente bougo, absolutamente vacuo, como non teñamos ocasión e posibilidade de contemplación da súa obra. E aí é onde teño que lamentar profundamente a nova soidade e o novo enterramento que se perpetra con Alfonso Daniel Castelao, expresada na posición do grupo mayoritario desta Cámara, que é, por tanto, quen ten a chave e quen ten a posibilidade de que esta proposición de lei, por iniciativa legislativa popular, tan acariñada e tan secundada por tanta xente no noso país, poda chegar a bon porto. Señor Bamonde, sabe vostede de sobra que unha exposición de motivos na elaboración en ponencia dunha lei e na súa aprobación definitiva é perfectamente modificável e inclusive eliminável e sustituível por unha outra acorde co articulado, que é o que vai a misa, señor Bamonde, o articulado da lei. Entón eu véxome obrigada a formular graves interrogantes tamén no día de hoxe neste San Miguel, que non resulta propicio a persoa, a personalidade de Castelao. Graves interrogantes, señor Bamonde. Por que teiman en que sigamos a sociedade galegas, galegas e galegos de hoxe, sin poder contemplar unha obra artística inxente que está recluída nunha macronave na Coruña, onde están todos os cuadros, todos os lezos e toda a obra propriedade das fundacións das antigas caixas, da antiga Caixa Galicia e de Caixa e da antiga Caixa Nova? Por que non temos a posibilidade, xa que tan modernos somos, de, como en calquer museo normal do mundo civilizado,
o que ustedes tanto defienden del mundo occidental, a posibilidad de, a través de un monitor en cualquier centro museístico, contemplar toda la obra que físicamente no está presente allí. Esto acontece en cualquier parte del mundo. ¿Cómo es que en 1999, y tengan transcurrido 16 años, ustedes, o Grupo Popular también, y la Xunta en aquel momento, patrocinan esta denominada pequeña escolma que yo amoso ahora, señor Bamonde, pequeña escolma de Castelao? ¿Cuántas líneas de siempre en Galiza? Cero. Es de cierto una pequeña escolma. ¿Alguien puede pensar que efectivamente que se pueda escolmar Cervantes sin una línea de Quijote, o que se pueda antologar Beethoven sin nomear una, al menos, de sus sinfonías? ¿Cómo es efectivamente, o qué da cuestión es el nacionalismo de Castelao? María Leva, gracias, María Leva, señor Bamonde, señoras y señores diputados, gracias a ese nacionalismo de Castelao, gracias a ese pensamiento que ninguém ten obliga de compartir, mas sí de conocer, gracias a ese pensamiento, a esa loita, a toda su dedicación patriótica a erguer o nome de Galiza, na propia Galiza, en España e por todo o mundo diante, gracias a eso estamos nos hoxe aquí de pé. Gracias a eso, señoras e señores deputados, cobramos un soldo, eu que tamén o fun desta Cámara, no seu momento. Entón, o que se pede non son adhesións inquebrantáveis, non son en absoluto ningún tipo de sí a crítico, en absoluto, señor Bamonde, señoras y señores deputados, e coñecérmolo, y a partir de coñecérmolo poderemoslo valorar e poderemos xulgalo adecuadamente. E o coñecemento para todos o que reclamamos, non é que Castelao sexa de todos. Castelao nunca foi dos caciques, Castelao nunca foi dos deputados monárquicos ou republicanos que negaban a existencia de Galiza e os seus dereitos como povo. Castelao nunca foi do Ku Klux Klan, obviamente, non foi nunca racista, todo o contrario, un alegato antirracista en toda a súa traxetoria literaria tamén. Castelao, obviamente, non puido ser nunca dos que negaban a propia Galiza, pero o coñecemento de Castelao que nos queremos socializar é o antídoto máis claro, señor deputado, señoras e señores deputados, contra esa acusación de patrimonialización. Concluo xa, señora presidenta, lamentando profundamente que os tempos históricos na nosa patria, na nosa nación, na nosa querida Galiza vayan tan lentos. Lamento ter que dedicarlles estas palabras derradeiras do propio Castelao, porque son o retrato dos que están negando a esta modesta posibilidade legal. Unha lei, concluo xa, señora presidenta, de vez, unha lei que si é utilizada para entregar millóns e millóns das antigas pesetas e despois de euros a unha fundación chea de corruptelas como a Fundación Cela, convertida en fundación pública. Para aí sí que a lei dos orzamentos funciona. Funciona a lei dos orzamentos, señor Bamonde, para, naturalmente, subvencionar a Real Academia Española. Aí sí que funciona. Funciona a lei dos orzamentos para enterrar, nunca mellor dito, millóns de euros na cidade da cultura. Aí sí. Calquera institución, di Castelao, non eu, calquera institución galega que non xurda da propia soberanía implicará subordinación, dependencia e escravitude. Profético, estámoslo comprobando por enésima vez. Canto o xento, canto lamento. Obrigada, señor presidente. Prego o vicepresidente que acompaña.